boa tarde a todas e a todas. Grazas por vir nesta xélida tardiña de xaneiro. Grazas tamén a Cartabón, como sempre, por acollernos. Iniciarei eu esta pequena mesa, pero bueno, a idea é que, con independencia que nos fagamos unha breve presentación, tanto eu como Antonio Giralde da obra de Vítor e del mesmo, a idea de que, bueno, que isto sexa un pouco conversa e diálogo aberto entre vós, se algún ten algunha curiosidade, algunha pregunta relacionada co libro, se o lestes. Normalmente, en calquera libro, moitas veces nos saltamos os limiares, os prólogos, porque non lle damos especial importancia, sobra, e vamos directamente ao contido do libro. No caso do libro de Vítor, hai que ler o limiar. O limiar empeza con unha cita fantástica que eu creo que resume un pouco pois toda a circunstancia do libro e o que sente un incluso ao lelo, moitos intres da súa lectura. O limiar de Vítor ábrese con esta cita: calquera libro é motivado, polo menos en parte, pola indignación, e este non é unha excepción. Hai que recoñecer que unha medida que vai avanzando neste libro, que realmente non só fala de fotografía, desa parella de fotógrafos da cabalo do 19 e do 20 que foron Filipo ou Filipe ou Felipe Prósperi e a súa muller, Cándido Otero, senón que realmente é un percorrido pola historia viguesa deses anos. Tanto a historia urbana, o desenrolo urbano que en aquel momento se produce xa extramuros da cidade da vila que se ha convertido en cidade de Vigo, é unha historia social. En todos os retratos que aparecen reproducidos no libro, pois podemos ver todas as circunstancias sociais da vida social viguesa, de todas as índoles e castes sociais, e facer un percorrido. Pero tamén, como dice esta cita que abre o libro, unha indignación polo motivo que de esta parella, que segundo cálculos que fai Vítor, aproximadamente debeu tirar 22.000 fotografías nos anos que traballaron e que tiveron diversos estudios, primeiro en Sombrereiros, logo en Príncipe, na vila de Vigo, só chegaron a nós 200 fotografías. O motivo desa perda, Vítor non o vai contestar, estou seguro que o sabe, o sospeita, e pode ser ler entre liñas e se dades unha lectura tranquila ao libro. Sempre no mundo dos artistas, en calquera aspecto da creación, sempre hai xente que se aproveita, e hai aproveitados e miserables. Pois bueno, por este libro transcurre algún deses. Asistimos á construción ao Teatro Rosalía de Castro, ao seu incendio, vemos tamén a construción do emblemático edificio moderno da Porta do Sol nalgúna das fotografías, vemos vistas da ría, de Vigo, do Areal, da Alameda, as casas de baños, o castelo de San Sebastián, a batería da Laxe. Realmente tamén é un percorrido sobre a desmemoria. Sempre penso que vivimos na cidade da desmemoria, é dicir, xa desde finais do século XIX esta é a cidade da desmemoria. Temos unha casi razón, non sei, algo compulsivo aí que nos move a destruir todo o anterior e a que non quede pedra sobre pedra. O patrimonio fotográfico desta cidade é un deles. Ainda agora estaba falando con un compañeiro da editorial, por poñer un exemplo, a imposibilidade que existe para acceder ao arquivo Pacheco para obter unhas fotografías para unha publicación. E podes ir ali, picar nun ordenador, ver as fotografías, pero non hai ninguén que se faga cargo delas. É a que pedirlle un permiso para a reproducción desas fotografías nun libro. E bueno, nunha anterior presentación viguesa xa falamos longo e tendido do tema do patrimonio fotográfico que está en posesión do Concello de Vigo e da súa situación actual de abandono e de desleixo. Non vamos a repetirnos. Realmente, a medida que iba lendo o libro, descubría que hai un montón de novelas neste libro. Eu que ahora son editor, pero antes era escritor. Aparecen unha serie de circunstancias ou de feitos que aconteceron en Vigo ou de persoeiros reais que pensas, mima, este ten unha novela que contar, unhas historias extraordinarias. Hai un feixe de fíos que se poden ir tirando deste libro. Mais alá do denodado traballo de investigación, de estudio, de catalogación e de compilación de todas estas fotografías. E logo hai unha muller extraordinaria.
Estamos a finais do século XIX, comezos do século XX, evidentemente, nese estudio, como moitos estudios outros de fotografía familiares que existían en Vigo, que existían ao longo de Galicia, o fotógrafo ten unha muller que traballa en moitas ocasións cóbado con el. E normalmente a firma de todas esas fotografías aparece únicamente co nome do home. Solo cando Cándida Otero en Viúva aparecen xa moitas fotografías e aparece o nome do estudio como viúva de Prosperi. Xa naquel momento tamén posteriormente se incorpora Pacheco, o mítico fotógrafo vigués, e xa comezan a traballar ambos a par no seu estudio. É unha historia extraordinaria desta muller. Necesitaría la súa unha novela. Polas pescudas que fai Víctor no seu libro, pois fundamentalmente se la dedicaba aos retratos de estudio, sobre todo aos retratos de crianzas, que se consideraban na fotografía naquel intre que eran fotografías de segunda categoría, e seguramente os homes relevantes da cidade, os políticos, os serifaltes da cidade viguesa, os retrataba Prosperi, porque seguramente sería extraño que unha muller a final do século XIX pusese a Cánovas ou a Curros Enríquez, a mítica foto que aparece no libro, ou pusese a posar e aceptarse instruccións dunha muller para tirarlle esa fotografía. E logo tamén hai outra historia curiosa que sempre me chamou a miña atención, os apelidos italianos que hai en Vigo, que é unha historia que tamén está por contar, toda esa historia da colonia italiana que xorde en Vigo prácticamente desde mediados do XIX. Prosperi non deixa de ser un membro desa colonia porque el ven do mundo do espectáculo e acaba casando aquí coñecendo a unha viguesa, casando aquí e quedando aquí. Pois eso pasou con moitos outros artistas de compañías de circo, de ópera, de espectáculos variados que viñan a actuar a Vigo e que, por amor, normalmente acababan recalando aquí. Todos vós, hai que recoñecer que xa todos temos unha certa idade, lembramos o Cine Tamberlik. O Cine Tamberlik foi inaugurado a finais do XIX e levou o nome de Enrico Tamberlin, en aquel momento o gran tenor italiano belcanquista que acude coa súa compañía a actuar en Vigo e a inaugurar ese teatro. Penso que inauguraron con Poliana, unha ópera de Donizetti, pero que había bastantes compañías italianas, fundamentalmente de ópera, que actuaban en Vigo, que se quedaban, espectáculos de circo. Realmente o nome do Tamberlik era Teatro Circo Tamberlik, é dicir, que había espectáculos dese tipo, e houve unha colonia importante que foi recalando en Vigo, que merecería seguramente pois un libro, outro libro ou unha novela. E logo tamén hai unha parte de italianos que veñen ao Bocarte, os sicilianos, pois creo que a mediados do século XIX houve un par de anos que casi non atoparon Bocarte para pescar nas súas costas, e buscando o Bocarte recalaron primeiro en Cantabria e logo acaban chegando a Vigo na procura do Bocarte, establecen na cidade as primeiras conserveiras de Bocarte. Por eso incluso algunhas conserveiras das históricas da ría de Vigo levan ese apelido italiano. É dicir, que é un libro que realmente sí que fala de fotografía, pero como di no subtítulo, evidentemente, fotografía e sociedade en Vigo. A calquera paisoado da historia desta cidade, do seu pasado, de todos esos elementos que perdimos, é un libro que non pode perderse, porque é un tránsito pola nosa historia digno de percorrer. Ademais está o libro cheo poboado de anécdotas e detalles históricos que moitos interesan a moitos de nós, pois non son totalmente descoñecidos e que son sumamente atractivos. E agora fago tamén propaganda de outro libro de editorial, porque tamén estes meses tiramos outro libro de editorial escrito por Manuel González sobre José Gil, fotógrafo tamén, dos primeiros que fai películas, que roda películas en Vigo, e que tamén é un anaquiño da nosa pequena historia. Penso que non hai ningunha placa pola cidade recoñecendo onde estaba o estudio. Eu creo que non. Non, estaba en Príncipe 32, penso. Sí, en Príncipe 31. Por 31 era Pacheco. 31 era Pacheco, eles en Príncipe 32. Tampouco se fixo en algún momento ningún recoñecemento por parte das administracións públicas de facer un percorrido fotográfico por Vigo, poñer unhas placas nas casas destes fotógrafos, porque no imaginario colectivo vigués eu penso que moitísima xente ten fotografías destas na cabeza. Sí. Seguramente descoñecendo que eran de Prosperi ou de Cándida Otera, pero que son fotografías emblemáticas da nosa
da nosa cidade. Esas vistas que hai da ría, do Vigo, desde o mar e todo eso, ou a mesma que aparece na cuberta ou das casas de baños viguesas, son fotografías que en algún momento da nosa vida calquera de nós vimos referenciadas en un xornal ou en calquera revista, en calquera documental, sin saberlle poñer cara a autor ou autora desa fotografía. E este libro, en grande medida, pois ven a paliar esa injustiza histórica cos autores destas fotografías. Ademais, se alguén non controla de fotografía, sobre todo de fotografía do 19, de principio do 20, Víctor Vaqueiro tivo ben para os neófitos na fotografía que ao final existe un pequeno glosario donde nos informa exactamente do que é unha linotipia, un daguerrotipo, etcétera, etcétera, que era un sistema de fotografía totalmente afastado da fotografía digital que temos hoxe nos nosos móviles. E nada, doulle agora a palabra a Antonio Girades tamén para que faga unha pequena presentación do libro do autor e logo xa iniciaremos unha pequena conversa na que podedes intervir. Moitas grazas a todas e a todos. Boas tardes. Coñecín a Víctor Vaqueiro cando dirixía o Arquivo Pacheco. Entre o ano 2007 e 2011, me parece, verdad? Exacto. Era outra etapa da súa vida. Pero esa etapa da súa vida ten algo que ver co libro que se presenta. O que pasa que hai máis etapas na vida de Víctor Vaqueiro que a etapa en que dirixiches o Arquivo Pacheco, e sería faltar a verdade e agochar a túa andaina literaria, o teu currículo académico, e podemos contar algo. Moi variado, non? Este home, en primeiro lugar, licenciado en Química, e durante un tempo deu clase de matemáticas no ensino medio. Despois decidiu dedicarse ao estudo da fotografía, é un dos membros fundadores do Centro de Estudos Fotográficos e, aínda máis, doutorouse en Ciencias da Comunicación pola Universidade de Santiago de Compostela, chegando a impartir varias materias nesa facultade. E logo está o seu perfil literario, recoñecido en narrativa e sinaladamente en poesía, da que obtivo varios premios, verdad? E tamén autor de artigos en revistas de Galicia, de fora de Galicia, e, por suposto, de obrigada lectura algúns dos seus ensaios. Eu lembrome especialmente dos que ten dedicado á mitoloxía de Galicia, e, como non, o libro que o se presenta. Eu decía que o coñecín cando dirixía o Arquivo Pacheco. Daquela falábamos e ambos os dous estábamos convencidos de que o legado fotográfico é fundamental para reconstruir a memoria dunha cidade. A memoria, concretamente, da cidade de Vigo. Pero xa entón era consciente de que el dirixía un legado fotográfico que era herdeiro a súa vez dun legado fotográfico anterior. Tiña débedas co aquel matrimonio Prosperi Otero. E, de feito, non sei se o vas facer hoxe, Víctor, pero dende logo aquí eu teño telido de tal maneira que podíamos reivindicar que o nome do Arquivo Pacheco, en xustiza, como ti pensas, debería ser Prosperi Otero Pacheco. É un fío de continuidade ao longo do tempo, verdad? De alguma maneira, ler a Víctor é un placer, porque para todos aqueles que, como el mesmo, entenden que hai unha interrelación entre historia e fotografía, entre historia local e historia universal, un aprende tanto cousas de fotografía como de historia. Eu, claro, sinto verdadeira paixón pola historia, pero tamén pola fotografía. Entón, ides aprender moitas cousas. Como decía Marcos, daquel grupo de italianos que tiñan unha significativa presencia en Vigo, verdad? Tedes que entender que alrededor dos anos 70 do século XIX se está construindo Italia propiamente, se unifica Italia. Entón hai unha diáspora de italianos polo mundo, que diríamos hoxe italianos polo mundo, verdad? Hai unha sangría demográfica, migratoria, e algúns veñen a recalar aquí. Podemos acabar nos Lago Paganini das Conserveiras, que estabas a pensar probablemente nese nome, verdad? Que está no outro lado da ría, pero tamén temos un pintor que se chama Gualtieri, temos o matrimonio Siboni, que ofertaba cafés no Café Suizo de Vigo e organizaba concertos, e probablemente esa explicación, como outras, de que teñamos un teatro circo, que teña o nome dese tenor romano, Enrico Tamberlik, que veu aquí a inauguralo no ano 1882. Pensade que Vigo tiña unha tradición teatral, pero esmorecera, porque o teatro fundado por Norberto Velázquez Moreno, aquel riojano ilustre, que estaba onde hoxe temos a Praza da Princesa, xa decaíra, e tiña que haber outro novo, e tivo que ser probablemente ese grupo de italianos comprometidos co teatro, comprometidos coa cultura, entre os que estaba Prosperi, como non, que lle puxeran nome e fixeran esa andaina para nós, para Vigo e para todos eles, non?
aprendemos historia. Mirade, o libro está perfilado por 2 anos, que abranguen o título, non? 1870, 1915. 1870 é o ano en que chega Prósperi a Vigo. En 1915 é o ano en que morre a súa muller Cándida Otero. Sucederon moitas cousas no medio, entre un ano e outro, pero unha das cousas que eu reparei, porque probablemente é un tema que a mí me gusta especialmente, é a chegada a Vigo dos barcos que traían os soldados repatriados, os últimos soldados repatriados daquela traxedia colonial en Cuba, aquel ano 1898, en que aqueles homes que veñen mortos vivintes para morrer en Vigo e soterrarse no cementerio que van a acabar inaugurando, o cementerio municipal de Pereiró, que se inaugura para eles, precisamente, para eses mortos. A Cruz Vermella ten aí un mausoleo, se entrades no camiño principal, a man esquerda, vedes ese fito que foi a chegada deses repatriados. Hai fotos de Prósperi que nos contan a chegada desas testemunhas do noso desastre colonial. Pero vale, esta é a parte negativa, pero tamén temos a parte quizá máis fermosa. Ese Vigo que está medrando alén das murallas recentemente derrubadas, un Vigo bello que queda partido porque as murallas se derruban, ten unha parte de rúas estreitas, gremiais, como sombrereiros, onde estaba o primeiro estudo fotográfico de Prósperi, pero ten esas rúas novas como ese amplio bulevar chamado de Circunvalación, que logo vai a ser Policarpo Sanz García Barbón, verdad? Ou unha das poucas rúas chás que temos en Vigo, Príncipe, céntrica, fermosa, para ter ese estudio moito máis céntrico final, o último estudio de Prósperi que está ali na rúa máis céntrica. O libro de Víctor nos fala daquelas rúas bellas e daqueles espazos novos, nos fala da Alameda, nos fala desas estampas dos edificios que están crecendo con arquitectura ecléctica, arquitectura regionalista, afrancesada, arquitectura con nomes de zona como os Pacievich, os Gómez Román, os Genaro de la Fuente. Hai unha división de papéis. Resulta que Prósperi é o home que fai foto exterior, é o home que fai foto de vistas, é o home que fai foto de eventos. E a muller, unha rapaza na beira do Lérez, como diría Víctor, verdad? A muller o que fai é foto de estudio. Pero é que estamos nese tempo de facedores de imaxes, como di o título, onde se alterna a foto exterior, a foto ambulante, ese fotógrafo itinerante, e a foto de estudio. E todos eles coinciden nun tempo de consumo da fotografía particular e da fotografía das revistas. Porque hai que lembrar que Vigo é a cidade de Galicia onde máis consumo había da principal revista ilustrada de Galicia de fins do século XIX e principios de XX, la Ilustración Gallega e Asturiana. Nesa revista temos fotos de Prósperi, temos fotos de consumo para a revista. Podemos aprender da tradición dos Prósperi Otero, podemos aprender da memoria fotográfica de Vigo, podemos aprender da nosa historia e podemos aprender que este home que non chegou a coñecer o século XX, Prósperi, porque non morreu en 1899 con 85 anos, e a súa muller sigue no estudio, sigue facendo unha obra fotográfica, acaba asociándose con Jaime Pacheco, e Jaime Pacheco acaba sendo o depositario, o legatario, o continuador dunha tradición que non se interrompe co tempo. Que non se interrompe co tempo, sobre todo se poñemos o título do arquivo, pois Prósperi Otero Pacheco non o interrumpimos tampouco nós. A verdad que hai unha parte negativa, verdad? Cando con perplexidade vemos que de todo aquel monumental legado que queda agochado detrás do legado máis grande aínda de Pacheco, quedan un cento de imaxes, 100, 200. É estrano, é tráxico, é unha pena, mágoa. É mágoa que non teñamos esas imaxes, pero temos a sorte de ter este libro. E este libro vai a contarlles non solamente cousas de historia de Vigo, que tamén vai a contar cousas dese legado fotográfico que xa digo queda un poquinho agochado detrás do legado fotográfico de Pacheco, un libro que eu tive o placer de ler e que eu verdadeiramente lles recomendo encarecidamente porque van a pasalo ben e van a aprender cousas. Gracias. Eu a verdade é que non sei que máis dicir despois do que dixo Marcos e do que dixo Antonio, pois a verdade é que pouco me queda. En todo caso, facer algunhas consideracións sobre cousas que os dous dixeron, non? En primeiro lugar, iso que apuntábamos vos do glosario final. Bueno, eu
xa o dixen en outra presentación aquí nesta mesma cidade, creo que fora tamén, e dito isto de verdade, con toda a sinceridade, desde unha profunda humildade, alén de querer pois deseñar a historia desta parella de fotógrafo e fotógrafa, quixera tamén, en certa medida, marcar, xa que creo que o podo facer, porque son 40 anos dedicados a este asunto, marcar o que debe ser a investigación fotográfica. Hoxe vemos, e todo o mundo ve así, que a inmensa maioría, hai excepcións, claro, a inmensa maioría das persoas que investigan ou que traballan sobre fotografía escreven uns libros que se reduce a 4, 5, 6 folios e logo fotos. E iso, pois, verdadeiramente non está mal, como vamos dicer que está mal, pero chega un momento que haberá que dar o paso seguinte. E ese paso, que eu saiba, a única persoa que o deu foi Carlos Castelao, que acaba de sacar hai 4 anos que sacou, 3 anos ou 4 anos que sacou un libro sobre os fundamentos da fotografía galega, sobre a historia da fotografía galega e concretamente sobre os estudos con posteláns, que aí, digamos, se percibe como se debe articular unha historia da fotografía, por humilde que sexa. Unha historia da fotografía pode abranxer, como un clásico, a de Beaumont Newhall, que abrangue desde 1839 a 1983, que é cando ela escreve, ou a de Hamnaby, que abranxe tamén desde o principio até ano 2009, que creo que cando se publica. Pode ser tremendamente ampla ou pode coller un período de 10 anos, pero hai algo que hai que, digamos, que está moi normado, aí non se inventa nada, como en calquera outra disciplina científica, por outra parte, non? É dicir, isto, e é o asunto de citación de fontes, sexan fontes bibliográficas ou hemerográficas, ou isto, no caso pois non hai fontes directas porque todas as persoas que os coñeceron, como comprenderedes, xa están mortas. En segundo lugar, uns índices claros que remitan, que un quera buscar aí, pois un fotógrafo dos que aparece, que book, e que un saiba exactamente nas páxinas que están, non? E que en the book de outros, que sei, pois, Garita. Despois, un glosario que explique os termos tal e unha cronoloxía. Iso está, xa digo, normado así en todas as historias da fotografía. Aquí hai historias parciais en que un lee pois páxinas, e ao mellor lee pois 20 páxinas sin unha soa cita bibliográfica, e entón eso non está mal para unha novela. Aquí hai 2 novelistas importantes, pero isto é outra cousa, é dicir, eu teño que dicer de onde proceden as miñas informacións. Eu hai moitos anos, porque este libro que vou citar debe ter 40, lín un libro magnífico de Humberto Eco que se traduciu aquí ao español, creo que non está traducido ao galego, que se titulaba Como se fai unha tese. E entón, entre un libro aparte, bueno, pois, Eco era unha persoa con inmensa cultura e con gracia, e entón, en un momento determinado, fala das citas, e en ese momento di, as citas serven para pagar as débedas. Claro, un cita por 2 motivos. Primeiro, e nos 2 casos, creo que a cita enuncia a falta de egoísmo, ou sexa, un cita primeiro para que a persoa que lee que se entere, pois que cousa máis interesante, e isto onde se desenvolve neste libro, pois vou a buscalo, pero se non mo citen. E en segundo lugar, pola cuestión de ser agradecido. A min sempre me dixeron, fillo, hai que ser agradecido. Entón, ser agradecido co que che dá información, pero se ti non és agradecido e ocultas o nome do que che dou información e a que a persoa que está lendo tamén lle ocupas a posibilidade de
de contextualizalo ou de informarse ou de ampliar, pois é un problema. Entón, neste sentido, pois, en certa maneira, eu quixera, xa digo, que está a excepción de Carlos Castelao e en menor medida en Ourense de Rafael Salgado. Pero no resto das persoas, pois, ademais que se paran en feitos moi secundarios, que fose fulano, pois, percorría o país en Vespa, pero que máis dá percorrerlo en Vespa, en Lambreta ou en Hispano-Suiza. E termino aquí, porque esa era a primeira consideración que quería facer, e calquera historia seria, pois, fai interaxir a circunstancia fotográfica coa circunstancia histórica. A fotografía nace digamos, a primeira foto que temos datada son os tellados de París de 1826, Niepce é o seu autor, pero unha consecuencia directísima da Revolución Francesa. Todo o asunto, todo a bagaxe científica que sobre a que asenta a fotografía estaba xa máis que descoberta. É dicir, que son unha a oxidación de sales de prata e dúas a óptica. Lavoisier sabía desto un mogollón e Liebknecht ali a man frotando cos panos aqueles da empresa do seu sogro para ver o número de fíos, pois sabía desto tal. E é a circunstancia política a que fai que eso, digamos, que a burguesía revolucionaria colla o poder e que non teña tempo para pasarse como a monarquía, que normalmente as monarquías son ociosas, como sabedes, aparte de lixeiramente corruptas, para que nos vamos a enganar, pois que a monarquía ten todo o tempo do mundo para estar ali sentado, e o monarca, tamén chamado soberano, que lle faga un pintor de corte o retrato, pero a burguesía xa está en outra, diríamos hoxe, en outra pantalla, na pantalla de que o tempo é ouro e que non estamos para perder o tempo en estas tonterías. E iso que empurra definitivamente ao nacemento da fotografía. E entón, nese sentido, pois claro, eu penso que calquera, e termino de verdade, isto que calquera historia debe de contemplar os dous planos, é dicir, os procesos, digamos, científicos nos que se asentan, estéticos que se desenvolven, etc., e o tempo no que está inserido. A ver, quere alguén... No, pero a mí gustaríame que falarades vos. Comezo eu para romper o Veña, seo. claro. Supoño que a túa... Eso que acabas de comentar, de como se ten que facer unha tese, como se ten que facer unha investigación, a cita e todo eso, non te leva a ser máis claro no libro, ou máis explícito aunque, bueno, Antonio, o insinúa, Antonio Giraldez ahora dixo claramente. Eu non insinuaba nada. No, tío, dixes claramente, pero no libro non está aclarado, supoño, porque el tampouco ten a evidencia científica, por así decirlo, de que foi de moitas desas fotografías e que as apropiou delas. Claro. E asasinou cando non lle correspondía. Vamos ver, se é que algo... Primeiro, quenes eran eles? Pois el, primeiro, e digo eles, el e ela. Por exemplo, eles concursan daquela, eu penso que a primeira, se non me falla a memoria, que lle chamaban daquela exposición regional, e a de Santiago en 1858, e eles non están aquí aínda, pero logo sigue habendo en Coruña, en Pontevedra, en Lugo, sigue habendo exposicións desas. E eles concursan esos. Hai, por exemplo, documentación escrita de que el concursa con 23 fotografías e ela con 22. Quero dicir que aí estaba o asunto, non? Efectivamente, esa información sinala de que ela concursa con retratos de estudo, nomeadamente crianzas e así. Entón, que é certo que aí, digamos, xa hai unha, como se dixéramos, unha estratificación, é dicir, unha avaliación positiva de maior a menor, é dicir, el fai as fotografías de fora e tal, e elas de dentro. Seguramente as de dentro se foran crianzas ou se foran xente de pouca importancia, pero estou seguro que Cánovas, que ten que fixo aquí unha foto, está recollido que Cánovas, presidente que ese momento do goberno español, pasa polo seu estudo e faixe unha fotografía, estou seguro que a fixo el, porque como iba consentir el que ela a
a fixera. Pero cando el morre en 1899 hai fotos publicadas delas de festas de festas tradicionais galegas, a mulleres e homes vestidos co traxe tradicional galego e tal, que salen publicados en Vida Gallega, asinadas por ela, por viúva de Prósperi. Quer dicir que ela tamén fotografaba fora, verdade? E en ese sentido, outro día preguntábanme, e isto que pasa, isto aquí, que va? Isto en todos os lados así, por desgracia. É dicir, os inventores da fotografía son a medias franceses e ingleses. Daguerre e Talbot. E entón, pois, hai en Francia, son liño isto porque, claro, hai unha potencia tremenda fotográfica xa desde o primeiro momento, hai un estudo feito que abranxe o último tercio do século XIX. E entón, ese estudo é feito por un investigador da fotografía, Beillac, así asegurou o seguinte, que o 80% dos estudos fotográficos franceses, e en ese momento hai estudos fotográficos con 100 persoas traballando, pero o 80% son familiares, e traballan neles un home, a súa muller normalmente é, pois a mellor un fillo, ou un curmán, ou un irmão dela, un cuñado, o que sexa, non? E todos levan o nome del. É dicir, sistemáticamente ela que traballa, pois aproximadamente o 50%, en moitas ocasións el fai as fotos e ela desenvolve o traballo de laboratorio, e nunca aparecen. Nunca aparecen porque o estatus da muller hai 150 anos, pois era o que era, é dicir, da absoluta marxinación, etc. Pero se ve, é dicir, por exemplo, aquí de pasada fálase da fotografía no período, é dicir, en un momento cítase, creo eu que aquí, isto, a fotografía no período entre guerras. Bueno, pois hai 4 grandes fotomontaxistas e un deles é unha muller e sempre se considera, fálase dos outros 3 e a ela cítase, e ela ten unha Hannah Höch, isto, e ten unha produción extraordinaria. Quero dicir que eso, bueno, e estos xa están traballando na Alemanha da República de Weimar, é dicir, están traballando nos anos 20. Quero dicir que a situación, pois, da muller, pois é a que é, aquí non podía ser de outra maneira. Hai un detalle que aí, eso non se explica, eu busquei documentación por todos os lados, eles no ano, eu non sei que en que ano será exactamente, pero eles abren aquí no ano 70, no ano 80 pasan abren na Rúa Sombrereiros, no ano 80 pasan a Triunfo, están 4 anos, 5 anos, e entón no ano finais do 84 pasan a Príncipe, onde definitivamente que está o estudo até 1992, que o Concello que fechan e o Concello merca todo o fondo, non? E entón, pois, con esta derivación que acabo de facer, foiseme a onda do que quería decir. O que abrir un estudio en Pontevedra? Sí, que abrir un estudio en Pontevedra, efectivamente. E abren un estudio e entón especificase que será ela quen faga as fotografías. O estudo de Vigo queda aberto e supónse que queda con el ou con algún axudante. E o estudo de Pontevedra fecha, creo que é aos 56 días. E non hai explicación, ninguén dá ningunha explicación, e eu creo que a única explicación que hai é social, é dicir, que a sociedade en ese momento non aguanta que sexa unha muller quen este levando todo o estudio. En gran medida, o feito de fotografar ten un libro bonito, Susan Sontag, que se titula así, sobre a fotografía. O feito de fotografar é unha forma de exercer o poder. Normalmente os fotógrafos, uns máis que outros, todo hai que decirlo, pero son autoritarios. É dicir, porque en certa medida ti queres conseguir algo e tens que presionar a esa persoa a poder ser con educación, pero para que faga para que colabore para facer a foto que ti queres facer. E entón, pois é posible que aí non houvese contradición entre mulleres que se ian fotografar, pero sí habería entre homes que ao mellor non estaban dispostos. E despois, pois hai outro problema, é dicir, sería fácil, estuve preguntando cousas que son simples intuicións, pero digo, sería fácil que un home, e subliño esta palabra que vou dicir tan fea, tolerase, consentise que a súa muller fose a facer unhas fotos, sabe Dios que fotos se van facer aí, isto
digamos, sin estar el presente e isto. Xa digo, son escasamente 60 días os que dura o estudio de tal, cando eles levaban aquí, pois, en ese momento xa levaban 15 anos ou algo así. Te vou facer unha pregunta que te podía facer tomando un café, pero prefiro facelo que estamos aquí cos poucos amigos, non se enteran, verdad? Alégrome que me fagas esta pregunta. Mira, teño un interés persoal como investigador da historia. Cal é o estado actual para calquera investigador que quera saber do fondo fotográfico Prosperi e do propio fondo Pacheco, que pode facer, diante de que ordenador se ten que sentar, onde ten que ir, que é o que está distinguido, poño no buscador... Só me dá risa. Que poño no buscador para topar... Creo que está por ali Suso, que hoxe foi... Vamos ver como se di agora, vou non decir así con unha frase da actualidade, pregúntasme como está, e digo, che, mal non, o seguinte. Non está, quero dicir que a partir do ano 11 vivimos nunha cidade, pois, sorprendente en moitos aspectos. Pero moi luminoso. Iso sí, isto... luminosa, non sei, como decía aquel alcalde. A foto era en blanco e negro, Como decía aquel alcalde, e ademais que era do PSOE, decía, Vigo é unha cidade con moitas bombillas, pero con poucas luces. Bueno, isto, e aí xa digo, que era un alcalde do PSOE que o decía. Hai uns meses. En que situación está? Pois non está. Quero dicer que aí, pois, o goberno que, decir, dúas persoas esencialmente que foron Santi Domínguez e Xesús López Carreira, pois decidiron en un momento, pois, esas cento e bastantes mil, 150.000, 130.000, as que sexan, fotografías, pois, que había simplemente, fíxate, había que facer unha cousa, que era simplemente respetar os compromisos. Hai que eu lín reiteradamente, isto casi que podo decir que eu sei de memoria, que hai un convenio, un contrato asinado por Manuel Soto Ferreiro, un día, creo que exactamente un 20 de maio do 92, que son as cláusulas que se recollen, de decir, os compromisos que adquire o Concello para con ese arquivo, a cambio de os 16 millóns de pesetas daquela que se pagaron por iso. Entre esos habían, pois, dotalo de un lugar decente, non? Hai que ter en conta que cando eu cheguei ao arquivo Pacheco, estamos no ano 2007 e o arquivo comprarse no 92. Pasaran 15 anos, que non é pouco tempo. As fotos estaban metidas en eso que lle chaman vulgarmente polispán, polistireno expandido, é dicir, as caixas que levan normalmente o peixe. E estaban ali, claro, había fotos, todo eso son placas de cristal, moitísimas rotas, e outras, pois, que lle facías así, ti collías a placa de cristal e collías por un extremo así a emulsión e facías así, e quedabaste coa emulsión na man. E entón eso decidiuselle poñer fin, e para eso construíuse un edificio que era, hai que ter en conta que aproximadamente hoxe a superficie do que é o arquivo Pacheco, porque eso ademais se reduciu, pero cando non estábamos nós, eu creo que un día calculei 170 metros cuadrados, o edificio tiña 1300, eran 4 andares, un soto con entrada xa directamente para furgonetas ou tal, para descargar exposicións e este asunto. E efectivamente ese edificio construíuse, xa digo, un investimento de 2,5 millóns case, que puxera a medias, eu creo que fora a Unión Europea, a Xunta e o Goberno Central. E o único que lle faltaba era inaugurarse. Bueno, Abel Caballero, a primeira decisión que tomou foi despedirme a mí non me importa, tiña traballo, pero deixou a 3 persoas máis, 3 excelentes traballadores e traballadoras isto na rúa, e fixeron o arquivo. Esa foi a primeira decisión cultural que toma o... Eu creo que é simplemente algo movido pola xenreira, polo odio, dicir, sí, iso para mí é un delito de odio, de verdade. Isto...
E a partir de aí que pasa? Pois non pasa nada, é dicir, que eso, cando nós chegamos non había, a min conto isto porque creo que se debe saber, pero tamén porque, como vulgarmente se di, sangra a ferida, non? É dicir, porque cando ti pos ali anos e anos da túa vida e que arbitrariamente e de unha forma absurda, totalmente absurda, porque cal era o problema que el o inaugurara, pois el podía sair na prensa e a facerse el a foto e autoadxudicarse e tal, pero non, preferiu que eso se convertira unhas oficinas da Deputación, que manda truco, verdade? Unha oficina da Deputación de 1.300 metros cuadrados, que non, como decía aquel, o Gran Caneda non é moco de parvo. Isto... E así, e entón hoxe, pois, a que se reduce o arquivo Pacheco? Pois unha mesa que será aproximadamente de longo como esta, pero o dobre de ancho. E aí hai 1, 2, 3, 4 ordenadores. E ti ves ali as fotografías digitalizadas en modo, por decirlo así, heroico. En modo heroico porque esas fotografías están digitalizadas a baixísima resolución. De tal maneira que un labor fundamental pois é ter para unha persoa que investiga é ter unhas fotografías que se podan ampliar, porque ás veces un letreiro, é dicir, ti ves unha fotografía que sai publicada no libro, e esa fotografía feita desde a Porta do Sol que se ve Príncipe, hai un carro de vacas ali no medio, entón un se amplía, bueno, esa fotografía eu teño e creo que me pesa 260 megas, que é unha barbaridade, pero se un amplía, entón ve ali travesía de Príncipe, entón dase de conta e dice, pois mira o que era, e ves que hai un desnivel, e todo ese tipo de cousas, e é esencial, bueno, pois aí esas fotografías en vez de 260 megas, pesa cada unha 260K, e entón é unha gracia, porque unha amplía e difumírese todo, pero por si non fora preciso, pois pon marcas de auga, que pon Concello de Vigo, Alcaldía, Concellería de Cultura, Rede de Museos de Vigo, total, que aquelo está totalmente coberto e é imposible, por eso digo que é modo heroico investigar aí. E despois, é dicir, é todo tan demencial que tedesme que disculpar porque vou cortar, porque seguiría falando hasta as 3 da madrugada. É dicir, cando se publica este libro, eu pido as fotografías ao Concello e denegan más. E con que excusa? Pois que hai unha resolución de como se chama, do pleno, de que non pode sair máis de 20 fotografías. Entón eu digo, o concelleiro, pero entón sodes conscientes que se iso é así, iso é tanto como inviabilizar calquera estudio serio, porque 20 fotografías están ben para un artigo dunha revista ou para un capítulo dun libro, pero para un estudio, é dicir, isto creo que ten sobre 100 fotos. Xa me dirás, bueno, que hai unha resolución, digo, bueno, pero a mí que me importa, é dicir, vos podedes ter unha resolución aquí de que unha funcionaria lesbiana non pode estar traballando, pero iso é ilegal. Entendedes o asunto? E dice, bueno, pois por ser ti, digo, non, pero que non é por ser eu. O sea, eu non son ninguén, eu son un cidadán como outro calquera. É absurdo unha persoa negarlle. É dicir, haberá persoas que con 4 fotos van que chutan, e haberá persoas, se eu me meto agora, pois a traballar sobre os Pacheco, jolín, pois ao mellor preciso 300 fotos. De feito, eu teño un libro publicado sobre os Pachecos hai 22 anos, que son 170 e tantas fotos. E entón eso, é dicir, home, ao día, e termino aquí porque senón que caemos na anécdota constante, un día estaba eu traballando sen nestas condicións, xa digo, de heroicidade, e entón son os 4 ordenadores e eu estaba traballando nese dai. E non había ninguén máis. E chegou outra persoa que se sentou ali. E entón dixolle a persoa que ten, mira, isto non vai. A ver, non vai. Pois non. A ver, ponte en ese, no, ese tampouco vai. A ver, ponte en este tampouco vai. E dixo, bueno, pois mira, hai que apagar porque
porque para que funcionen teñen que arrancar todos á vez. E dixen, bueno, pois moi ben, pois arrancamos. E efectivamente apagaron e xa non arrancou ningún, nin o meu tampouco. E iso, pero non isto pai un drama, claro, reímonos por non chorar e por non tomar unhas decisións máis drásticas. Pero eso, en amañar esa avería foron 6 meses e medio. 6 meses e medio aquilo parado. E entón, pois, decir, o que era aquel, decir, aí hubo xente, Isabel Muñoz, por exemplo, esa muller, hoxe profesora da Universidade de Santiago, que tiña unha tese sobre a conserva dirixida por San Carmona, fixo ali unha boa parte da súa tese investigando sobre as fotos, e había xente que ia a ver e tal, e máis que habería se houbera, é dicir, que había xente que non... E xa digo, a frustración foi tremenda, e había ao redor de 200 persoas, todas elas maiores de 65 anos, que traballaban ali diariamente, que viñan con fotos, é dicir, dos seus avós, e tal, dicir, esta foto que está aquí é esta, porque teño unha copia en casa, mira, isto e onde, pois isto en lavadores, o que lle chaman a baixada ao capitán, joder, fíxate ti ben. E así se documentaronse moitísimas fotos, e hoxe, pois, mentres tanto, a xente vai morrendo e con ela vai morrendo a memoria. É importante o que acabas de decir. Eu penso que parte da memoria é oral. Entón a oralidade se perde se non se escribe. Claro. Tamén a fotografía é unha testemunha de memoria de alguna maneira tamén que ten esa continuidade ao longo do tempo, porque a xente garda fotos en álbumes e reconstrues a tua vida persoal con fotos e faz memoria con fotos. A cidade ten que facer memoria con fotos. Claro. E todos teríamos que axudar. Sería importante esa chamada tamén á ciudadanía, se fora posible, de que foran ali con esas fotos, como ti decías, para documentar. Pois eu estaba, mira, ese mitin que saí da Fronte Popular, claro, estaba eu ali precisamente no campo de Barreiro e tal, mira, este era tal. Ese tipo de cousas que axudan a entender as cousas, non? Pois non te aparecen moitas interrogantes ao final. Claro. Isto onde era, quen era, onde estaba. Claro, e eso cada día que se pasa, é dicir, vai morrendo xente, é dicir, vanse perdendo as fotografías familiares, claro, que non queda a memoria familiar de esa fotografía do teu avó, do teu pai, donde era. Claro. E que mellor desa foto familiar se pode facer unha copia nun arquivo da cidade, sí, claro, que mellor é interesante, se non lle parece mala familia que conserve. Claro, non, hai fotos aquí neste libro que son miñas, bueno, que son miñas, que é miña copia digital, que eu pateando casas, que bueno, porque a xente xeral é amabilísima, e dice, sí, pois eu teño esta foto. Claro, a cuestión é que esa persoa sabe exactamente, dice, este era o meu avó, que se chamaba fulano tal, e esta foto do ano tal. O que non che dá o concello che dan as familias. Claro, claro, e que hai unha xenerosidade por parte da xente, e bueno, e que a xente lle gusta verse aí, claro, e dicir, pois fíxate ben, é dicir, isto é un pouco macabro, pero oye, macabro, pero é a realidade. Aí saen, digamos, o nome de todos, creo que son 20 persoas, de todos os mortos afogados nun barco, entendes? E entón a xente dice, e eso, bueno, eso concretamente sae da prensa, non? Pero hai outras cousas que non saen da prensa, senón que saen da memoria persoal da xente. Non sei se tedes algunha pregunta, algunha cuestión. Sí. Nada, felicitarte por los regalos, porque para mí estos son regalos, son historias, y as historias locais realmente a mí son as que máis me... Porque ao final é un compendio a historia, son historias locais, ao final, un pouco. E un pouco, solo lín o principio porque non me deu así para ler máis, e o que me chamou a atención que do libro solo hai a mitade do traballo, ou así máis ou menos. Que quedou na outra metade? Bueno, vamos ver, efectivamente o libro aproximadamente ten o dobre o que teño en casa, ten o dobre de extensión desto, pero eu comprendo, o libro este está rematado no ano 11 e publicouse hai uns meses e presentouse aquí o 1 de decembro, entón queda fora pois aproximadamente outro tanto. Eu comprendo que, claro, ese libro pois sería un libro de 250 páxinas ou algo así. Os libros, é dicir, isto te leva un papel especial para que colla o guacamallo. O guacamallo das 9 menos 10.
ten que levar un papel especial para que a reproduza. Eu creo que a reproducción é boa, incluso cando os orixinais son bons, a reproducción é moi boa. Entón, que ocorre? Que se escapaba, decir, vamos ver, aquí non hai a tradición fotográfica que existe pois en Alemanha, en Inglaterra, en Francia ou en Estados Unidos. Non hai da mesma maneira que aquí non hai vanguardas, é dicir, casualmente aquí esas vanguardas dos anos 20, é dicir, do período entre guerras, pois onde están? Están en Alemanha, están os surrealistas en París, están os Dada berlineses, están os que veñen ao rebufo Rodchenko, compañía da Revolución Rusa, pero aquí non hai, aquí só hai 2 puntos onde hai algo deso, ou bueno, algo nota, Cataluña e Euskadi, claro, normal, porque aí hai revolución industrial e hai revolución burguesa e hai un fotomontaxista magnífico, Nicolás de Lecuona, que morre con 26 anos na guerra civil, no 36. El creo que nace no 23, pois con 23 anos. E entón, pois Que che quedou para outro libro. sí, No es todo o libro. sí. E entón, pois, vaiseme a olla con certa facilidade. Estaría preocupado se iso fora un fenómeno recente, pero que como iso xa se me iba cando tiña 22 anos, pois digo, isto é, como decíamos cando éramos pequenos, defecto do animal. Bueno, entón, que fixen? Pois prácticamente reescrever o libro, digamos, reducindo, compremendo a redacción, Se irá no 11, sairía completo. Como? Se saíra en 2011, o mellor, cando tiñas todo rematado, sería completo. No, isto tampouco. Bueno, en 2011 era un momento pésimo para sair, estábamos na crise, é dicir, que eso tamén... O arte sempre está en crisis. Bueno, o capitalismo sempre está en crise, isto tamén é certo. No, e entón, pois, eu realmente o que fixen foi reescrever o libro e creo que salvei, é dicir, teóricamente, isto pois é o 50% do escrito. Iso teóricamente, digamos, se medíramos caracteres. Isto, se somos máis realistas e vamos a contidos, pois ao mellor isto é o 85% do libro. É dicir, creo que e iso o que claro é que o esencial se mantivo, non? De que ano é a foto máis antiga que sale no libro? Bueno, eso é difícil de dicer, por a simple razón de que claro, como hai, e volvemos a onde comezou isto, como non hai unha investigación, como hai que aquí non hai tradición, que consta unha cousa, que no Estado español tampouco hai tradición, hai un gran historiador da fotografía que é Publio López Mondéjar, e despois hai algúns cataláns, pero que tamén, o caso de Foncuberta, pero que verdadeiramente traballan máis sobre a contemporaneidade, porque verdadeiramente é duro, é dicir, este libro, o que era tal, está feito hai 11 anos, pero tamén son 11 anos de traballo, porque claro, é meterse, as condicións aquí son malas, por decirlo con educación, claro, porque que ti teñas que collerte, daquela non existía galiciana, entón que teñas que coller o pueblo gallego, páxina por páxina, pasas unha páxina, e entón o fungo nuclear que se eleva ali no arquivo do Concello, entendes? Entón, bueno, pois é duro. Entón, por eso hai poucas fotografías que sabemos aproximadamente cando son. Nos decimos, claro, esta fotografía é de construcción do moderno, dese fermoso edificio que está aí na Porta do Sol. Pero claro, resulta que o moderno tardou 4 anos en construirse, ou 5. Entón, pois aí tes, hai paradas, tal, isto, hai un viaxeiro portugués, isto que Fiallo, que ven a Galiza, que ven a Vigo e di, joder, estuve aí 3 anos, estaba construindo, e pasaron 3 anos e sigue a construcción prácticamente igual. Entón iso é difícil, entendes? Claro, hai cousas que van máis rápido, por exemplo, as fotos que están na Alameda, esas fotos que están, digamos, donde está hoxe, pois a beira da Alameda máis pegada, máis perto do mar e que está mirando para a cidade e que se ve o
Rosalía Castro e ao fondo o Castelo do Castro, etc. E entón xa ves que aquilo donde está hoxe Alameda, aquilo é unha braña. Entón aí podes afinar, pero decir, só podes ter certeza cando tes unha fotografía, como é, por exemplo, a inauguración do monumento a Curros, que esa sí é unha foto que fai Prósperi porque está asinada ali, entón el manda a foto a Madrid, en Madrid faise como se facía daquela a partir da fotografía do positivo un grabado en madeira que se imprime e entón ti tes ali algo que é un grabado, claro, moi parecido a tal que sale na Ilustración española e americana, pero ti sabes exactamente tal, porque entre outras cousas sabes que o día da inauguración do monumento e sabes, ti tes na prensa mogollón de información isto da inauguración, entón sabes o día, mes, ano e hora no que se fixo esa fotografía, ou sabes que hai unha nota na prensa dicindo que o señor Prósperi diríxese a Tui para unhas fotografías para a Ilustración gallega e asturiana, e entón ves que 15 días máis tarde vas á Ilustración e ali están as fotos e dice, bueno, pois isto é de tal ano, pero quitando esas cousas, pois nada, é moi difícil. É moi difícil porque sería preciso un estudo moi riguroso, pois eu que sei, hai un estudo moi bo de Martin Curti sobre a Alameda, e entón diste, bueno, pois aí podo achegarme, pois ao mellor cunha diferencia de 2 anos, tal. As fotos máis antigas, pois as fotos máis antigas, dai, eu penso que deben de ser de 1870, ainda que hai fotos de outros fotógrafos, porque eso non o dixemos, realmente son Filippo Prósperi e Cándida Otero digamos, a parella fundamental, pero eles ocupan aproximadamente un 75% do libro. O resto son outros fotógrafos que hubo en Vigo, como este que decía eu, Buc, ou Ocaña, ou outros fotógrafos que en algún momento se precisa botar man deles para decir, non hai foto desto tal, pero sen embargo Ocaña tena, e entón, pois, até onde sabemos hoxe, pois, polo menos que eu saiba, a primeira persoa que fai fotografía en Vigo é unha persoa que ten o estudo na Rúa da Gamboa, chamase Manuel Ricaud, así escrito Ricaud, terminado en D, que non sei se será provenzal ou será catalán, e que e do que hai informacións, e iso sí que é lamentable que non se teña nada del, porque hai unha descripción, hai un texto enorme comentando, eu creo que en La Concordia, comentando a súa fotografía, e entón ele está definindo o que son os pictorialistas franceses e sobre todo ingleses, é dicir, Henry Pitcher Robinson ou Gustave Reilander, e eso, é dicir, e ademais di que hai fotografías nas que unha persoa se mira a se mesmo, e esas fotografías, Reilander ten unha fotografía do ano 1871 que é moi famosa, que é esa, o señor como é o señor, o artista Reilander presentando o explorador Reilander, isto, el vestido aquí de artista e aí de explorador, é dicir, que eran sobre impresións e tal, fotomontaxes, e eso aparece xa que en Vigo, pois, polo que parece, nos anos 50, é dicir, que el debía ter o estudo na década dos 50, é dicir, 20 anos antes que Reilander, pero desgraciadamente esas fotografías, pois, eu creo que están perdidas, como creo que está perdido. Un día preguntábanme, e crees que hai posibilidade de que se encontre? Eu creo que non, eu creo que eso está desaparecido, porque é moi notorio, é dicir, dúas persoas traballando en números redondos durante 50 anos que toquen que haxa 200 fotografías, pois tocan a 4 fotografías por ano, o sea, dúas fotografías por persoa e ano, o sea, facían unha fotografía cada 6 meses. Non vivían. Un poquito, claro, pouco curro, verdade? Tedes algunha cuestión ou pregunta máis, comentario? Así, o que máis te sorprendeu a topar, o que non contabas, ou así algunha cousiña, así que te sorprendera investigando a eles, así.
No, bueno, anécdotas hai as galla, claro, porque por exemplo, aquí aparece como Felipe Prosperi Cortecchi. A veces, outras veces con Prosperi con Y, e outras veces na lápida que teñen, eles están os dous, Filipo e Cándida, están metidos no nicho, creo que está a foto no libro, no nicho da familia Pacheco. E aí aparece como Cartedri. El chamábase Filippo, claro, se é italiano, el naceu na provincia de Perugia, nunha vila de uns 12.000 habitantes daquela, ou 10.000, que se chama, que se sigue chamando, claro, Todi, e entón, pois, como se iba a chamar? Pero claro, ademais a información, se ti entras en bibliotecas que hai, ou entras, por exemplo, na páxina web do Teatro Comunale de, pois eu creo que, non sei se da propia Perugia, pois aí aparece a compañía de Filippo Prosperi. Que pasa? Que e el chamábase así, Filippo Prosperi, máis nada, é dicir, o de Cortecchi é unha invención, porque o sistema italiano que ten un nome e un apelido do pai e acabouse. Pero claro, chegarían aquí e dirían, como se usted? El integraría e diría, bueno, será mellor aquí chamarse Felipe, non vamos complicar a vida. Felipe Prosperi, que máis? Diría o funcionario. Pois máis nada, diría el, ou nada máis. Dice, como que non máis nada máis? Como se chama a súa madre? María Cortecchi. Pois usted chama Felipe Prosperi Cortecchi. E aí quedou o asunto, pero el chamábase, xa digo, Filippo Prosperi. Entón, o que decidí, o que eso explico na primeira, no limiar, dicir, o que decidí foi manter o nome, dicir, e o caso de Paqueviz, pois, que tamén se chama Miquel, e termina asinando como Miguel, bueno, pero no, quero decir que de anécdotas así hai, bueno, pero son anécdotas que van configurando o tempo. A min a que me gusta moito, bueno, non é demasiado anecdótica, pero ese discurso de cando marchan os que van, claro, que marchan á morte, que marchan o así chamado corpo expedicionario, eufemismo de exército colonial, a Cuba, e entón vai unha alocución da que eu collo 7 ou 8 liñas do bispo de Tui Vigo, e entón, pois, é curioso, pero digo, aquí non se move nada, é moi parecido en moitas cousas o discurso que escoitamos a partir do ano 15, 16, 17, cando de a por ellos, a extrema dereita, é dicir, esos desalmados, os desalmados son os cubanos, a ver se nos entendemos, estos desalmados, é dicir, malos españoles, digo, pero como malos españoles, tal, e entón dice, e el veise que se vai quentando, pero ao final sempre, como di Badiou, a verdade ábrese paso por donde se dice que además lo que nos quieren es quitar lo último que nos queda, y digo, hombre, ahí está a verdade, es decir, que efectivamente tengo que tener un cabreo tremendo porque esto se acaba, y así. Hai algunha foto da guerra de Cuba, de cando volven os militares, bueno, os pobres homes que mandaron alá, que aunque non foran, superan moito de milicia, teñan que arrear alá? Home, eu non, é dicir, hai fotos, claro, non sei se hai fotos, houbo fotos seguro, porque hai información na prensa dicindo que o señor Prosperi fotografou, e outros, porque, por exemplo, como se chamaba Nóvoa, ten fotos da volta desa famosa que se chama a Expedición da Morte, que veñen 200 persoas, hai que morren no Atlántico, hai que tiralos e tal, e volven aquí, moitos chegan vivos, pero chegan estritamente a morrer. E entón, claro que hubo fotos, que eu saiba, pois conforme sí que hai fotos abundantes, pero claro, eso xa é moi posterior, no? Da guerra de África do ano 23, cando o desembarco de Alucemas e todo este asunto, deso sí que hai fotos, pero xa quedaba fora do ano, e ademais que quedaba fora digamos, eu pechaba o asunto o día da morte dela.
Pero sí, pero sí que hubo fotos, vamos, o que se perdeu. E o problema é que isto continúa. Hai cuestión dun mes, contábanme algo que é tremendo. Pois un fotógrafo de Malpica que diredes, pois, pero por que? É dicir, por que esa inconsciencia? Que resulta que despois de fotografar toda a súa vida ten unha colección de placas que non hai quen llas colla, e entón el decide rompelas. Son 40.000 fotografías. Pero claro, pero o problema cal é? Dirás, pero que insensato, que non sei que tal. Primeiro, que a situación está mal, pero xa non digo en Vigo. Fixádevos, en Vigo está mal. O que se chamaba Cegai, en Coruña, Centro Galego de Artes da Imaxe, que gardaba un bo arquivo fotográfico, agora eso desapareceu, fechouse. Agora chámase Cinemateca de Galicia, creo que é. Filmoteca de Galicia. Eu daba clase de fotografía na Facultade de Ciencias da Comunicación, en Santiago. Eu fui o último profesor. Cando eu me xubila, esa asignatura amortízase de tal maneira que hoxe un alumno ou alumna termina a súa carreira sin saber quen é, pois, Cindy Sherman ou Andreas Gursky. Pero en Historia de Arte de Santiago e de Vigo non existe asignatura de fotografía. En Belas Artes existe unha materia de fotografía. Entón, claro, diste, por que ese señor, que ao mellor pois, é un fotógrafo que é de Malpica, non coñezo a circunstancia del, por que ese señor ten que ter a lucidez, como vai decir, seguramente dirá, bueno, pois eu deixo isto a quen o colla, pero ninguén o colla, e dice, bueno, pois o tiro, porque a mellor el quere, direi, por que o rompe? Bueno, rompe porque a mellor non quere que ninguén se apropie, persoas que a él non lle interesa que se apropien desa fotografía. Entón, iso, digamos, é dicir, como non hai crítica fotográfica, como non hai docencia fotográfica, como non hai, ou hai nun estado moi primario, investigación, sí que hai algo que é importante no territorio da divulgación, eso é certo. Pero claro, quero dicir que nos, mirade, aproximadamente no ano 70, ponse sempre ese ano de referencia, a fotografía en todo o mundo experimenta un cambio. Ese cambio é, primeiro, a fotografía entra nas universidades. Segundo, a fotografía entra nos museos. E terceiro, entra, digamos, no sistema teórico. Comenzanse a escribir libros ou artigos sobre fotografía, comenzan a aparecer libros de fotografía e tal. Nos, a ese movimento dos 70, incorporámonos tarde. No ano, poñamos por caso, 78, 80, pero incorporámonos. O problema é que desde o ano 2000 levamos desincorporándonos. Eso sigue subindo. Hai unha historia da fotografía magnífica que se titula Fotografía, unha introducción crítica, unha historia feita en inglés, e a autora, Liz Wells, é profesora na Universidade de Londres dunha materia que se chama, fixadevos, cultura fotográfica. É dicir, pero claro, aquí ni sequera no bacharelato, no, eso non existe. Entón, pois, por eso xa digo... Os prezos das fotografías. E os prezos das fotografías nas subastas. Claro, os prezos das fotografías, sempre cito un exemplo, mira, hai un fotógrafo xa morto, Ansel Adams, que él nos anos 50, 60, norteamericano, vendía as súas fotografías por 300, 400 dólares. Acabase de vender unha fotografía del por $800,000. É dicir, e eso é, digamos, en todo o mundo, é dicir, ese cambio bueno, e as fotografía, como consecuencia de isto, a fotografía entra tamén no sistema de subastas e todo isto. As fotografías desos que acabo de citar, de Cindy Sherman ou de Andreas Gursky, xa se pagaron por unha fotografía, son fotografías grandes, ao mellor de, digamos, de 3 por 4 metros, pero que se pagaron por elas 4 millóns, 5 millóns de euros, en este caso de euros. E entón a mí o que me preocupa é iso, dice, bueno, vamos detrás, vamos retrasados. No, pero a mí o que me preocupa é o proceso de desmonte que se está aquí, por exemplo, a fotobienal, pois chega tamén un alcalde que di, isto acabouse. Isto, pois, fíxate usted. E chega outro alcalde e dice, eso do Centro Galego de Fotografía, pasarán por enriba do meu cadáver.
E despois, claro, quero dicir que tamén aquel famoso de texto de Engels, pois o de Marx, os prusianos teñen o goberno que merecen. Alguna cuestión ou pregunta máis? Pois logo pensamos o acto para non quedar así tan tristes, porque No, con todo o que nos conta Víctor, bueno, hai que dar as grazas por ter xente como él. No. Frente á ignorancia xeralizada, ao abandono xeralizado, hai xente que co seu esforzo, o seu traballo individual rescata estas historias, estas imaxes, e se quedan, están fisadas nese libro, en editorial, elas ten digitalizadas na súa casa, no arquivo editorial quedan digitalizadas, por se Aí algún está. día se perden para sempre haberá un arquivo Eu polo menos o PDF xa o teño en casa. o PDF está e quedan aí gravadas. Nada, moitas grazas, agradecervos a asistencia a todas e a todos, e a carta vou unha vez máis por acollernos. Boa tarde.